proxecto que traballo con archivos sonoros, como que está no, neste propio Museo do Pobo Galego, que se chama o Apoio, o Arquivo Patrimonio Oral da Identidade, e non o que facemos é volver a darlle vida a todas esas grabacións, a, bueno, a unha selección desas grabacións, para devolverlle a funcionalidade que tiñan antes, non? É un grupo é moi esencial, é moi minimalista, somos catro, traballamos sobre a voz, sobre as percusións de man, como este maravilloso pandeiro que tedes aquí, e despois eso acompañámolo, aderezámolo con un acordeón, un bombo e unha trompeta, que lle dá unha tímbrica, unha sonoridade bastante esencial, bastante minimalista, pero que garda toda esa enerxía e toda esa potencia da música galega pensada para o baile. É unha música que incita un pouco a bailar, a xente vela sentada, está aí movendo o pegue, que parece que se quere erguer, pero non se pode, entonces pois, a ver como se presenta. Todas as xeracións teñen a oportunidade de redefinirse e de revitalizar a súa cultura. Un pouquiño o que tamén pretende a Ilá, non? Pois, bueno, un pouco, tamén un grupo internacional, porque son un pouquiño máis maior que ela, e que o resto, pero ese xeito de retomar o que che chega, o legado, e volvelo a facer funcional, sobre todo para o baile, porque realmente a música galega é intrínseca ao baile tamén, á danza. É a funcionalidade que nos pretendemos dar ao grupo. Recuperar un pouquiño esas músicas que están arquivadas en grabacións sonoras, que, bueno, están como un pouco esquecidas de algún xeito, non? Que están como máis peza de museo, e adaptalas un pouco á sonoridade actual para que volvan a ser funcionais, non? Dentro desta sociedade e se adapten e sigan funcionando e non se perdan. O que permite este estilo de música, en contraposición creo que con outros, é que son estilos interxeneracionais, non? Onde o máis natural é que a xente se mesture con xente máis maior e máis xoven que eles, non como outros que, digamos, están máis pensado para teenagers, para ou outro tipo de status social ou de xeracións. Este estilo de música é un estilo de música moi orgánico, moi natural, que pretende tamén unir xeracións. Pouco a pouco vai se vendo máis xente xoven que se vai lanzando, pois, sobre todo, a bailar e esas cousas, non? Igual vas a algunha foliada, por exemplo, vas ás foliadas de Crecha, se ves a moita xente xoven, non? Iniciarse diso de a festa, únete, non? E fai que, pois, descubras cousas novas e disfrutes con iso. Teñen que potenciar desde as institucións é que os artistas poidan traballar e poidan facer do seu traballo unha maneira digna de vivir. Despois, que te contraten ou non, eso xa, digamos, que ten que ver con a clase de programación cultural, que ten que ver tamén coa implicación da cultura a nivel, digamos, de institucional, non? Pero nós non podemos pedir eso. Eu creo que nese sentido hai que ser un poquinho, quero dicir, nós estamos dentro dunha oferta cultural que poñemos en valor isto e tal, e se os concellos ou as institucións teñen a ben interesarse polo que nos facemos, pois é para nós un orgullo representar aquí ou onde sexa. Porque hai moito mundo, non só está a Galicia. Nos estivemos en xaneiro, finais de xaneiro do ano pasado en Glasgow, no Celtic Connections. Para min eso foi unha pasada, vivir esa experiencia fora de Galicia, non? E ver como tamén fora de Galicia aprecian o noso, a nosa música, non?
Pero outro que xa é na casa, non, dentro da propia Galicia, cando tocamos na Plaza da Quintana no Trasfest, no Apóstolo do ano pasado, a verdade que foi unha experiencia moi guai. Eu nunca me vira tocando nun sitio así, bueno, pois sentir a enerxía da xente e iso, bueno, foi un pouco chof porque estaban todos separados, en filas, non se podía bailar, se houbera sido noutro momento, pois igual pois tería outro carácter, pero a verdade é que foi, non sei, unha pasada.